Pese a non ser os momentos de críticas, dende o Concello de Pontevedra non entenden como dende a Xunta de Galicia non solicitaron no día de onte a axuda aos bombeiros desta cidade. O alcalde da cidade e o voceiro do goberno explicaron esta mañá que foron eles mesmos quenes se tiveron que poñer en contacto co Concello de Vigo para enviar reforzos. Contribuíron cun vehículo e 5 bombeiros. Consideramos que o importante neste momento, evidentemente, é intentar evitar os riscos para a poboación, non? Con independencia das responsabilidades e da falta de coordinación que houve por parte da Xunta de Galicia, pero con independencia deso, neste momento consideramos que o prioritario é atender digamos, as situacións e prever posibles riscos, non? O alcalde dixo esta mañá sentir moita pena polo que se está vivindo un ano máis na nosa comunidade. Lores dixo que é necesario facer políticas máis serias e criticou a falta de previsión da Xunta á hora de non prorrogar o servizo contra incendios a máis de 400 brigadistas. Entón, eu creo que hai que tomarse moi en serio unha política forestal razonable, de prevención e de previsión, e sobre todo de cambio en fin, de evitar o monocultivo e dedicarnos a promover un monte máis diverso e que ademais nos pode dar bueno, pues, unha actividade económica razonable de aproveitamento dos nosos montes, que isto é absolutamente inasumible, non? Dende o Concello, igual que dende a Deputación, dixeron esta mañá que non é o momento de facer críticas, pero que unha vez que se acabe con todo este desastre natural, haberá que sentarse a analizar detidamente todo o sucedido.